Un auditorio cheo de público acolleu a gala de graduación da 35ª promoción da Facultade de Veterinaria, buque insignia do campus Terra da USC. Os novos graduados e graduadas estiveron acompañados por familiares e amigos neste día tan especial, presidido polo vicerreitor Francisco Fraga, e no que participou o deputado de Formación, entre outros representantes institucionais. Miguel Fernández felicitou os estudantes polo esforzo que realizaron ao longo da súa etapa educativa, na que puideron realizar prácticas na granxa experimental de leite que a Deputación, en colaboración coa ESC, puxo en marcha na finca Gayoso Castro, e que é o primeiro centro público experimental de Galicia que aúna formación e investigación sobre o sector lácteo. Ademais, o deputado subliñou que tanto a Facultade de Veterinaria como o campus de Lugo son un exemplo de calidade docente, de excelencia na investigación e cun sentido transversal e humanístico que define o mellor dixo do espírito da Universidade Pública.